Saúdos, benvidas e benvidos á primeira edición do Trofeo Internacional Xacobeo 2021 Pontevedra, un evento de piragüismo que nas augas do río Lérez e do encoro de Verducido permitiu unir deporte, cultura e o Camiño de Santiago. O pasado 19 de xullo, 1500 padexeiros peregrinaron á estrea desta cita. Éxito de participación con deportistas chegados dende Portugal, Asturias e, como non, de todos os puntos de Galicia. 5 categorías, dende prebenxamíns a cadetes, foron as protagonistas desta xornada, na que o piragüismo galego, ademais de exhibir o potencial da súa canteira, exerceu de anfitrión co gallo deste ano xacobeo. Para moitos destes rapaces e rapazas foi a primeira ocasión de gozar dunha regata do calendario da Federación Internacional. Unha xornada que se dividiu en 2 escenarios, coa sesión matinal na Ponte do Burgo, dedicada en exclusiva ás competicións de infantís. Ultimábanse os detalles en terra antes de que as piraguas tomaran contacto coa auga. Ao longo da mañá disputáronse 8 probas, todas elas sobre unha distancia de 3000 metros. O primeiro Trofeo Internacional Xacobeo púxose en marcha coa saída das Infantís B. 81 kayakistas entraba en acción no río Lérez. Do grupo de cabeza distanciáronse dúas galegas, Eva García, do Club Náutico de Cobres, e Sofía Parada, do Piragüismo Cambados. Por detrás delas xestionaban a Cea Boga as padexeiras que buscaban o terceiro chanzo do podio. Coa cidade de Pontevedra ao fondo, viviuse un sprint pola vitoria no que Eva García superou a Sofía Parada. O Trofeo Internacional Xacobeo Pontevedra xa tiña a súa primeira gañadora, e do kayak pasamos a canoa coa regata Infantil B. Tanto nos rapaces como nas rapazas, a vitoria correspondeu a canoístas das Torres Romería Vikinga de Catoira. Daniel Dávila e Marta Castiñeiras foron os grandes dominadores nos 3000 metros que se completaron no río Lérez. Estes dous especialistas das Torres na C1 abriron importantes diferenzas cos seus perseguidores. Na proba masculina, Antón Lagares, do Ría de Betanzos, e Juan Aguado, do Fluvial de Lugo, xogábanse o segundo posto. Chegábanse os metros finais os dous representantes do Catoira que ian anotarse as vitorias. Último esforzo para Daniel Dávila e tamén para Marta Castiñeiras. As costas da gañadora feminina, Antón Lagares lograba a segunda praza masculina por diante de Juan Aguado. A expectación que xerou o Trofeo Internacional Xacobeo Pontevedra queda de manifesto na saída do kayak Infantil B. 138 rapaces lanzábanse en augas pontevedresas. O carácter internacional desta competición facilitou que as canteiras de ambas marxes do río Miño mediran forzas en Pontevedra. Unha das promesas do piragüismo portugués que brillou foi Martín Conceição, do Clube Náutico de Crestuma. Os galegos máis rápidos non puideron co ritmo do luso, e Martín Conceição cruzaba a liña de meta como gañador. Un vibrante duelo entre unha galega e unha portuguesa viviuse na regata Infantil A feminina, con 57 rapazas en liza. Natalia Moreira, da Escola de Piragüismo Cidade de Pontevedra, marchábase en solitario, pero moi preto dela mantíñase Lara Mota, do Douro Canoa Luso. Lara Rodríguez, do Verducido Pontillón, e Alba Dios, do Náutico Cobres, tamén comezaron con forza. Neste xiro comprobamos a diferenza entre as dúas primeiras, a galega Moreira e a portuguesa Mota. O Camiño de Santiago estreita lazos entre os dous países, e con eventos como este Trofeo Xacobeo gañase en riqueza deportiva. Ata o final non puido baixar a garda Natalia Moreira, e a cidade de Pontevedra facíase coa vitoria cun segundos de marxe respecto a Lara Mota. A modalidade de canoa regresaba coa proba Infantil A, sempre sobre unha distancia de 3000 metros. Os canoístas atacaban con enerxía as augas do río Lérez, e como punta de lanza situábase este trío con Alejandro Gómez, Pablo Torres e Jairo Zurita.
exercicio de resistencia no que pouco a pouco foise distanciando en primeira posición Alejandro Gómez, da Escola Piragüismo Pollo Conservas Pescamar. O triunfo non se lle escapar a Gómez nos rapaces, mentres que na categoría feminina a gañadora foi Candela Romero, do Náutico Pontecesures. A sesión matinal do Trofeo Internacional Xacobeo rematou coa regata K1 Infantil A, a proba que máis igualdade tivo e que reuniu a 96 padexeiros. Do batallón de kayakistas que participaron nesta quenda, hubo varios que conservaron opcións de vitoria ata os metros finais. De novo, esta competición internacional regalounos un duelo entre a canteira galega e a portuguesa, decantándose nesta ocasión a prol do lado luso. Miguel Blanco, do Ría de Aldán, tiraba en cabeza e seguindo a súa estela marchaba entre outros Nuno Pacheco, do Vila Condense, que acabaría facéndose coa vitoria. Con esta regata infantil A, na que os 10 primeiros concluíron nunha marxe de 30 segundos, finalizou a actividade matinal e comezou a entrega de premios. Podio da C1 Infantil B co gañador zurdo Daniel Davila. Entre os destros venceu Juan Aguado. Na C1B Uxí Álvarez, mellor destra. E o triunfo nesta categoría correspondeu a Marta Castiñeiras. Os 3 primeiros kayakistas infantís B coa victoria de Martín Conceição. Natalia Moreira impúxose no K1 Infantil A. Na C1 o gañador destro foi Raúl Fernández. Medalla para o triunfador na canoa infantil A, Alejandro Gómez. A gañadora da C1 Infantil A, Candela Romero, o máis alto do caixón. E primeira destra nesta categoría, Carola Ucha. No kayak A impúxose Nuno Pacheco. Con estes resultados, o triunfo por equipo nas categorías masculinas recaeu no Fluvial de Lugo. En a clasificación femenina, primeiro posto pro Ría de Betanzos. Para vivir a competición cadete, trasladámonos ao complexo deportivo David Cal de Verducido. Preparábanse as padexeiras e os padexeiros do Trofeo Internacional Xacobeo Pontevedra para a contrarreloxo na que estaban en xogo os billetes para as finais. O primeiro que se pudo presenciar nesta xornada de tarde foi a loita individual nas augas do encoro de Pontillón de Castro. Apuraban ao máximo os cadetes ata a liña de meta, porque o acceso a quenda pola vitoria podía ser cuestión de centésimas. Finalizada a contrarreloxo, o programa de finais iniciábase coa cadete A Kayak 1000 metros. O carreiro 4 destacábase dende o arranque Martín López, do Cabanas KDM. O kayakista do conxunto do Eume mantiñase en cabeza o paso polo ecuador da proba. Nos segundos 500 metros foron a máis os dous representantes do Firrete, Iker Veiga e Antou Cau, pero Martín López resistiu e deulle o triunfo ao Cabanas. A seguinte final foi a cadete A Canoa 1000 metros. Ainda que non protagonizou a mellor saída, Pedro Torrado, das Torres Romería Vikinga, tomou de contado a dianteira destes 9 padexeiros. O canoísta do conxunto de Catoira alcanzaba o punto intermedio do percorrido claramente destacado. Faltase máis que suficiente para que Pedro Torrado se anotara un triunfo incontestable. Primeira final cadete B, a de kayak 1000 metros. Polo carreiro número 5, Antón Dorado, do Illa de Arousa, completou a mellor posta en escena. A súa altura e a situarse Víctor de Besa, do Cidade de Lugo, establecéndose un duelo moi igualado. Brian Pérez, do Muiño de Ribadumia, tamén se intentou meter na pugna pola vitoria, pero o sprint final foi un man a man entre Dorado e de Besa, que se anotou o kayakista do Cidade de Lugo por menos dun segundo e medio. A satisfacción do gañador. Seguimos agora coa final cadete B de canoa 1000, con Nicolás Braña, do Pollo Pescamar, marcando diferenzas dende os primeiros metros. Martín Expósito, do Ciudad de Pontevedra, foi quen máis preto estivo do canoísta que liderou a proba, pero non tivo opcións de disputarlle o triunfo. 9 segundos separaron os dos primeiros clasificados. Victoria de Braña, segundo Expósito e terceiro Germán Quintas, compañeiro de equipo do gañador.
En marcha unha final A na que paga pena non perder detalle. Na distancia de 500 metros para kayakistas femininas, 3 competidoras asinaron un fermoso duelo. A portuguesa Constanza Ferreira do Vilacondense marcou o ritmo nos primeiros 250 metros. E a medida que se foi achegando a meta, empezaron a asediar as galegas Ángela Fontán do Berrucido Pontillón e Uxía Rodríguez do Kayak Tudense. Unha remonta que culminaron en a que Uxía Rodríguez fíxose co triunfo no Trofeo Internacional Xacobeo Pontevedra. A balanza tamén se decantou do lado galego na final A dos 500 metros de canoa feminina. As portuguesas Daniela Gonçalves e Bruna Silva perseguiron dende o principio a Alba Rodríguez e non conseguiron alcanzar a padexeira do Pollo Conservas Pescamar. Entre as 7 finalistas, 4 autonómicas e 3 lusas. Alba Rodríguez amosouse intratable e cruzou a liña de meta con 10 segundos de marxe para anotarse unha vitoria de carácter internacional. Un duelo entre kayakistas de comunidades autónomas veciñas marcou a final cadete B do K1 500 feminino. Aí apreciamos como polos carreiros 4 e 5 marchaban prácticamente a par a galega Lucía Tenreiro do Illa de Arousa e a asturiana Yaiza Novo dos Cuervos de Pravia. Houbo que agardar ata os intres finais para despexar a incógnita do triunfo que lle correspondeu á competidora do Principado. Rematamos o repaso ás finais coa A da canoa cadete B sobre 500 metros. O Náutico Pontecesures contaba con 4 das 7 finalistas e selou un dobrete. Natalia Varela puido impoñer o seu ritmo e que máis cerca estivo dela foi a súa compañera de equipo Nerea Novo. O conxunto de Pontecesures buscou monopolizar o podio, pero impediullo Iria Tilbe do Pollo Conservas Pescamar, que acadou a terceira posición. Entrada en meta con 3 segundos de vantaxe da gañadora Natalia Varela. Da auga imos ao podio do Complexo Deportivo David Cal, gañador do Kayak 1000 Cadete A Martín López. Pedro Torrado, vencedor da canoa 1000 metros Cadete A. Víctor Devesa impúxose no Kayak 1000 Cadete B. Nicolás Braña sorría debaixo da máscara tras o seu triunfo na canoa 1000 Cadete B. Uxía Rodríguez levouse a medalla máis desexada do Kayak 500 Cadete A. Outra Rodríguez, neste caso Alba, adxudicouse o triunfo na canoa 500 Cadete A. A asturiana Yaiza Novo triunfou no Kayak 500 Cadete B, escoltada por Lucía Tenreiro e Marta Carles. Por último, os flashes apuntaban a Natalia Varela, primeira na canoa 500 Cadete B. Xornada de moito nivel deportivo, co piragüismo aportando o seu grande área ao Xacobeo. Bueno, pois este torneo é o primeiro campeonato internacional de xente de mozos e mozas menores de 12 anos, de alevíns, que por primeira vez fan este tipo de campeonatos. Xuntasen máis de 1.500 rapaces e rapazas e que atrae moitísimo ás familias. Aquí únense pois tanto Portugal como con Galicia, así como o Xacobeo e o deporte, que os dous teñen pois eses valores de esforzo, de xenerosidade, de traballo conxunto e grazas pois ao teu Xacobeo pois somos quen de organizar por todo o territorio galego este tipo de actividades que siguen falando de o Xacobeo, da cultura xacobea, ademais de facer deporte e de ensinar o que significa o Camiño de Santiago neste ano santo tan especial. Dende a Federación Galega, neste caso tamén da Asociación Liga Norte, que tamén este evento tuvo a colaboración tamén da ICF, que foi unha regata internacional, da Federación Española e da Federación Portuguesa, pois saímos moi contentos porque unha situación de pandemia é conquerir 1.500 nenos que dende a mañán ata ahora mesmo, hasta as 8:30 da tarde, disfrutaron en Pontevedra de unha competición nunha Eurorexión na que demóstrase que é unha potencia mundial, pois estamos moi contentos de como se dou todo, do que o tempo, ainda sendo un día estrano, non tuvemos choiva, non tuvemos calor excesivo e disfrutaron moitísimos cativos, que ao fin e ao cabo que máis nos ilusiona de toda a actividade, non?
Queremos facer entre a Asociación Liga Norte, a Federación Portuguesa, a Española e a Galega tamén algo visible, non, que é a forza que ten a Eurorrexión, Galicia, Norte de Portugal, nun deporte que lle dá máis de 14 medallas olímpicas tanto a Portugal como neste caso a Galicia. Polo tanto, con este feito, valorando e facendo unión dun camiño de Santiago que nos une, que ten 3 camiños de Portugal que van a Galicia, pois aproveitando este fito, pois facernos máis Eurorrexión e sair moitas veces das fronteiras que temos que romper e sobre todo educando a nosos máis pequenos en que somos Europa, somos unha Eurorrexión e como tal pois tamén disfrutamos do noso deporte. A experiência foi muito boa, o tempo ajudou, foi fresco, não foi ao sabor dos canoístas que querem bom tempo, assim um tempo fresquinho. A nível das equipas portuguesas que vieram, que foram 11, estavam todos muito satisfeitos. Os jovens que vieram, é a primeira experiência fora de Portugal, é uma experiência que fica e para nós, a associação, esta parceria que fizemos com a FEGAP, com a Federação Galega, assinámos um convênio em 2018 e pronto, para trabalharmos em conjunto, aqui um intercâmbio entre as duas regiões para um famoso, digamos, para uma região, uma Eurorregião norte da canoagem. Os dous padriños deste evento, os medallistas mundiais de maratón Tani Álvarez e Tono Campos, participaron na entrega de trofeos aos alevíns, benxamíns e prebenxamíns. Na clasificación xeral das categorías dos máis cativos, rematou primeiro o Ría de Aldán, sumando máis puntos que o Breogán e a Cofradía de Pescadores de Portonovo. Mentres que no ranking absoluto, sumando os 3 eventos que englobou este trofeo, o Breogán ocupou a primeira posición, Ría Aldán segundo e Cofradía de Pescadores de Portonovo terceiro. Isto foi todo na primeira edición do Trofeo Internacional Xacobeo 2021 Pontevedra. Moitas grazas pola súa atención e ata a próxima.